A sombra das árbores, nenos e pais comparten xogos nas beiras do Miño. Isto é unha romaría para os máis pequenos, unha romaría como non hai ningures, a verdade. Estamos as familias ao completo, os pais, as nais, os nenos. Estamos aquí pasando ben todos, non só os nenos. Hai xogos de todo tipo para eles. É a festa xogueteira que a Asociación Educativa Antonio Gandoi organiza o remate do curso. Temos unha zona de pan relado, unha zona de agua, unha zona de pompas, unha zona de música, unha zona de masa. Entón, bueno, pues cada familia un pouco vai acompañando por os diferentes espazos. Hai materiais onde eles poden pois facer as actividades e xogar. Un pouco é casi o resume de todo o curso, porque realmente estas cousas xa as fomos facendo ao longo do curso. Pero bueno, así o aire libre é outra cousa. Xogar ca auga entusiasmou os máis pequenos, aínda que todos gozan da xuntanza. Porque juego. Porque xogas. Van rotando e exploran os recantos de xogos en límite de tempo para permanecer neles. Nos están pasando moi ben, isto, como podedes ver, organizase en torno a varios espacios onde son os rapaces os que deciden ir de un a outro e implicar as súas familias, a pais, nais, avós, tíos. E bueno, a verdade é que vamos un bo día de verán para estar aquí. Tras o verán, familias e educadores volverán compartir experiencias como a de hoxe. E tanto as actividades quincenais como este tipo de encontros así máis masivos e máis festivos, pois notase que están feitos con moito cariño por xente que, bueno, que vive a educación da infancia desde un punto de vista moi, moi constructivo. E no San Froilán, nova festa xogueteira.